Vale. Pois moi bo día a todas e a todos, moitas grazas por acudir. Convocas esta roda de prensa porque desexábamos dar conta do estado das obras de verán aprobadas para este curso polo Departamento de Educación. Respecto de todo o programa, a obra que ten a execución máis complexa das previstas anunciadas na anterior roda de prensa é a da coberta da Escola Infantil de San Roque, porque implicaba a apertura do tellado da escola, a impermeabilización e o seu posterior sellado e refacción do tellado. Comezouse hai 2 semanas, o tempo non era o máis axeitado para a realización da obra, pero, finalmente, sí que máis ou menos acompañou, puidose realizar a apertura, que é esta, facer a impermeabilización sen maior problema, prevese que ao longo da próxima semana se poida rematar agora no prazo dos próximos 7 días. Polo tanto, con bastante holgura para o comezo do curso escolar na escola infantil, sen maior problema nese sentido, bastante satisfeitos. Despois, esa obra era unha obra de inversión separada e, a parte desas, temos a execución do plan de obras de mantemento do Departamento de Educación, que se realizan sempre ao longo de xullo e agosto. Vai un mes cumprido e ao longo do mes fomos executando xa algúns dos pintados interiores, como poden ser os do Rodríguez e Xerei, que se executaron ao longo da semana pasada ata esta, e tamén a limpeza e pintado exterior da fachada do Apóstolo Santiago, que é esta. Tamén sen maiores problemas, realizouse o pintado e tamén a limpeza da pedra. Respecto de actuacións en patios exteriores, rematouse a obra no patio exterior da zona de infantil do CIP de Fontiñas, que se corresponde con estas imaxes. Esta zona antes tiña un acabado en area, ou case mellor dito, case sen area, porque se lle fora esgotando, e decidimos facer unha refacción en céspede artificial, conservando unha pequena zona en areeiro. Esta obra está xa rematada, igual que algunhas outras actuacións menores nese mesmo centro, no CIP de Fontiñas. Ademais, tamén se fixo unha refacción do areeiro que está no Lamas da Abade, no Lamas da Abade de primaria, que consistiu na refacción e inserción de nova area para o areeiro da escola. Despois, respecto do resto de centros, en Ramón Cabanillas tamén se foron realizando diversas obras menores. Tamén no Raíña Fabiola se realizou unha posta a punto do ximnasio, fundamentalmente centrada no chan do mesmo, no que se realizou un novo acabado no parqué, se pintaron novas liñas solicitadas polo centro para a realización de diversos xogos a proposta da dirección. Tamén algunha outra intervención menor, extraíuse algún árbore que a xuizo de Parques e Xardís atopaba enfermo. Ademais do que o propio plan de obras estáse a realizar xa durante este mes e continuará ao longo do mes de agosto un análise diagnóstico das instalacións de xogo dos parques infantís para planificar tamén de cara ao curso que ven as intervencións a realizar nestas. Con isto, máis ou menos, vamos en prazo de execución correcto no previsto, na intervención das obras planificadas para o mes de agosto, no que se intervirá nos centros de Vite e tamén no Quiroga Palacios, tamén no Casas Novoa, no que tamén hai varias intervencións previstas que son de reposición de portas e outros materiais, pintados interiores, remate de outras obras xa previstas. Tamén no Quiroga Palacios se realiza unha intervención relevante que implica facer unha acometida polo interior do patio do centro para realizar a sustitución das canalizacións, que se realizará tamén ao longo de agosto, porque as canalizacións no estado actual tiñan perdas e estaban provocando un progresivo e lento, pero afundimento do patio. Este é o resumo así máis xeral
da realización de obras, céntranse sobre todo sempre naqueles centros máis antigos, fronte a aqueles máis novos, que sempre xa depositan en un estado mellor. Hai tamén algúns centros que considero que deberían ter, se non foi para este ano, deberían ter algunhas obras de inversión a curto prazo salientables. Estou pensando, por exemplo, no CIP de Vite, que considero que debería entrar próximamente no programa de rehabilitación con SATE, con sistemas de illamento térmico da Consellería. Eu creo que é un centro que cumple condicións, tanto o Vite como tamén o Rodríguez Xixirei, que polas súas características, por antigüedade, por os efectos que ten sobre a calefacción e o estado xeral das infraestructuras, deberían ter unha remodelación dos próximos anos. E é tamén o centro no que ten pendente a Consellería a execución dunha cuberta que anunciou en maio, xuño, creo recordar. De momento non hai andames colocados, en todo caso espero que se poidan realizar ao longo do mes de agosto, ou se cadra, pois, ainda que xa no comezo do curso, que poida polo menos estar pechado o tellado para que esa obra quede realizada este ano corrente. E ben, por outra parte, o Departamento de Educación sigue en coordinación con Vías e Obras, que sempre executamos os plans de obras en plena coordinación con eles, realizando a previsión para a realización das obras do próximo ano, en función das necesidades que van surxindo nos centros e o estado no que se van avaliando por parte dos aparelladores e arquitectos municipais. Non sei se hai algunha preguntiña. En principio, prevese que todas as obras poden estar avanzadas. Sí. Sí, eso sen maior problema. A máis complicada era San Roque, porque implicaba levantar. Visto o estado da meteoroloxía, sempre se prevén este tipo de obras de levantamento para o verán, porque é cando se prevé máis favorable. Neste caso foi cambiante, pero non impediu a realización da obra. Entón, nese sentido, foi correcto. Non presentou maior problema. A canto ascenden as actuacións en conxunto tamén? Pois as actuacións en conxunto, sumando todos os elementos, as obras de verán son aproximadamente uns 250.000 euros, a cuberta de San Roque uns 50.000, quero recordar, o diagnóstico das zonas infantís vai aparellado tamén xa a realización inicial de sustitución dos elementos que se prevé que xa deben ser sustituídos inicialmente, está valorado uns 20.000 euros aproximadamente. Ben, se non... Mas, bueno, pois, nada máis, eso, queríamos dar conta do estado das obras, en xeral positivo. Esperamos eso, recibir algunha inversionciña neses centros, para especialmente Vite e Xixirei, que creo que é conveniente que reciban algunha remodelación para o próximo curso dese estilo de illamento térmico. E nada máis. Moitas grazas a todas e todos por acudir e por